estamos esperando a que, si queredes negociar o tema da readmisión de Rosales, e sobre todo tratar moitísimas das cousas, sobre todo a represión que tedes aquí, cando queirades estamos en disposición de falar, como só sabedes. Compañeros e compañeras, vamos baixar abaixo, ahora vamos facer esta manifestación, esta concentración e a reclamación que estamos facendo, vamos a facer pública aí, diante do edificio, para que todo o mundo nos vexa tamén. E que sepa quen é o señor Amador.